que despertar. Bueno, a ver se facemos unha cousa así mínimamente rápida e xeira, porque de alguma forma de hoxe tamén é o final, entón, bueno, un pouco conclusivo será. A película era unha ilustración, máis que nada, non vamos a falar moito da película, se falou bastante de cine, pero o que si queríamos era recordarvos, fixestes, que aparte da película había un libro engadido, que era, digamos, a cousa máis actual que se traía a este ciclo, que era o libro de Julián Casanova, La venganza de los Sierra, Rusia 1917, que nos vai permitir, bueno, falar en parte do que se comentou antes tamén, que algunos aspectos que estaban máis oscurecidos, porque o profesor Balboa e máis eu temos unha mirada máis rural e máis agraria, falar de algunas das cuestións que tamén trata o libro, porque Julián Casanova en orixe, porque estudia sobre problemas vinculados a fame de terras e os momentos nesa dirección, ¿no? Naquela mesma. Nada, xa estamos. Empezamos, que empezas ti, e logo xa pasamos. Despois está. A ver, por empezar, como Marx... Só unha cuestión, non sei se alguén leo o libro, ou manexou. Sí. Bueno, de todas formas, por empezar, para dedicarle un mínimo tempo, si queredes, a cuestión que introducía Marco, que era a cuestión campesina e agraria da Revolución, pinta que a película se despide pronto dese mundo agrario, quizáis conviría hacer alguna reflexión sobre o que el mesmo decía, é dicir, como é posible que unha revolución típica e esencialmente obreira, según todos os deseños teóricos que foron feitos desde o marxismo no século XIX, como se leva a cabo un país como Rusia, que hai 3 millóns de obreiros e 150 millóns de campesinos. Ese é un problema que eu creo que en parte lle vai acabar, esta é unha idea que quero transmitir, que lle vai acabar pasando factura a revolución, a impresión, que detrás do que algúns poden considerar un fracaso, pasa do tipo bolchevique, un fracaso do socialismo que finalmente se vai instaurar por o proceso revolucionario, no fondo ese fracaso pode estar precisamente esa falta de disciplina, a falta de control da sociedade rusa de 1917 e a revolución que se leva a cabo. E aí que Lenin teña que introducir, xa nos anos anteriores á revolución, teña que ir introducindo no esquema de Marx moitas adecuacións, variacións, incluso alguna improvisación para poder levar a cabo esa revolución finalmente conjunta. Bueno, son falarse, con un problema que será moi persistente na historia da revolución. Que, se queredes sintetizar ainda máis, pois eu diría a falta dunha base obreira, que é moi minoritaria na sociedade rusa. Sí, eso. No, eu xa. Sobre todo, non vas a ver Sí. Únicamente para completar esto, si queréis decir algo, porque sabéis que ya creo que es esta cuestión, y de feito Hobsbawm ao final, digamos, da súa obra, despois de traballar justamente con varios autores que estudian a cuestión campesina, entre outros Alavi, Beixani, el mesmo acaba recoñecendo dunha forma, bueno, que nunca se recoñecera desa forma por parte dos historiadores marxistas, acaba recoñecendo que a única razón que explica o triunfo da revolución bolchevique é que Lenin interpreta a única posibilidade que é a única comité central, a única posibilidade para conseguir ese triunfo é, bueno, é unha cuestión que está ocurrindo en todo o mundo, que é moi universal. Está pasando aquí aos vosos bisavós, lle pasa en México aos, xa vimos nas primeiras sesións, lle pasa en México tamén aos mexicanos e está pasando en todo o mundo. Que hai xente que traballa a terra, ten unha gran demanda que é a demanda de terra. E iso dá lugar á entrega da terra aos campesinos, que
que vai moito máis alá da eliminación da servidumbre. E iso de alguna forma tamén permite entender algo que é moi difícil de comprender se non se entende ese paso, que é como é posible que un exército que se escapa das trincheiras logo faga unha guerra encadrado no exército vermello contra quen? Como moi ben explica Julián, contra os aristócratas, os cosacos e a bella nobleza que é a que reconstrui o exército, pero tamén contra todo o exército blanco e contra todo o poder militario que fan as potencias occidentais. O exército vermello é un exército campesino, moi ben cuadrado, moi ben definido, moi ben dirixido, pero un exército campesino, que pelea por algo moi tangible, que non é o proletariado e non o salario, sino a terra, que é a gran demanda que está en Irlanda, que está en Galicia, que está en México, que está en China e que está en Rusia tamén, e en Finlandia e todo o demás. E ese elemento distintivo permite entender tamén algo, bueno, que falará algo desto seguramente, que non está moi presente no libro de Julián, nin está aquí porque nin falamos demasiado de eso, nin algo así, que é a nova política económica e o que eso significa e o sentido que ten durante toda a década dos 20 e como en a medida que desaparece aquela política desaparecen outras cousas nas que non vou entrar justamente porque podemos empezar o debate por aí, non? Sí, é que ademais eu diría que o exército que vai a cabo, o exército que loita na Primeira Guerra Mundial é un exército que ademais se campesiniza, se podemos decir así, a marchas forzadas na medida en que a mortandade é moi elevada, o reclutamento se nutre fundamentalmente de labregos, de campesinos, máis que de labregos, de campesinos. Pero, ao final, eso vai marcar tamén o futuro da revolución. É absolutamente fundamental entender eso, non? Como o problema da terra non é só unha promesa que hai que cumplir, senón que vai marcar tamén as orientacións que se fai contra esa fame de terras campesinas e o comunismo de guerra. Despois a net vai estar moi profundamente marcada, igual que en outro sentido, ou vai estar posteriormente a glorificación estabiliana, non? Os campesinos ocupan un elemento moi central nunha revolución obrera. Ese é o primeiro choque que temos que intentar entender. Non sei. Que quere comentar sobre isto, non sei. Sí, por abrir un pouco o tema, non? O tema da net. A net é unha, en grande medida, unha contradición, porque a net fixo a Lenin, a nova política económica, pero o que derivou foi na creación de unhas sociedades que iban realmente en contra do sentido revolucionario. Os kulaks e os nemans, kulaks eran aqueles campesinos, que se sepa, bueno, xa se sabe, que tiñan, pois, digamos, tanto poder adquisitivo e que, de alguma maneira, pois, convertíanse xa en propietarios, ao mesmo tempo tiñan siervos a seu servicio, non? E os outros, pois, eran industriais. Eso iba bastante en contra, precisamente, do sentido igualitario, en fin, contra todo o que representaba o sistema anterior. Eso foi unha contradición. Contra eso, de alguma maneira, creamos os plans que